A Zona Franca de Vigo anima os empresarios do Carballiño a presentar os seus proxectos o consorcio. O Centro Comercial Aberto celebra unha nova feira do stock dende hoxe ben resata o domingo. 7 años de mi vida. Cine para esta fin de semana con proyección especial señor. do Cine Clube e dobre carteleira en Leiro. O Club Deportivo Arenteiro xogará na casa recibindo o Laredo e o Sporting Carballiño fronte o Nogueira. a todos, moi boa noite. Como están? Comezamos hoxe falando da reunión que teve lugar no Concello do Carballiño. A zona franca de Vigo recibiu os empresarios de todos os sectores carballiñeses para falarles do seu proxecto de ampliación e para buscar sinerxias entre eles, animando así a que todos os empresarios presenten os seus proxectos o consorcio. Contámoslles máis. Os empresarios do Carballiño coñeceron hoxe de primeira man as posibilidades que ofrece o Consorcio da Zona Franca de Vigo para as súas empresas. O delegado do Estado en Zona Franca, David Regades, mantivo un encontro con eles, acompañado polo alcalde Francisco Fumega. E o que queremos con a jornada de hoxe pues, é seguir afianzando esa relación e seguir, de alguna maneira, pues, creando puentes para ser capaces de conseguir aumentar Pues, eh, las sinergias entre estos dos territorios. Por poner un ejemplo, no, para ver la presencia que tiene eh, Carballiño en, en Vigo, las dos obras emblemáticas de la ciudad que se están ejecutando en este momento, que una es el Estadio de balaídos que hay una empresa de Carballiño, una empresa del metal de Carballiño, y después la otra es el halo, ese gran ascensor que tenemos otra empresa de, de Carballiño ejecutando esa obra, no. Eh... Estiveron nesta reunión empresas de diversos sectores como a construcción, o transporte, a automoción, a madeira, a alimentación ou o metal. Todos eles punteiros na vila. Con este encontro buscanse as posibles sinerxias entre as necesidades actuais e o potencial que ten o Carballiño e tamén lograr que ambos medren. Escaso suelo industrial en el sur de Galicia. Y ahí es uno de los factores que queremos ver. Nosotros, aquí, el alcalde me dice que tiene un potencial altísimo: más de un millón de metros cuadrados que hay que desarrollar, y que, bueno, nosotros estaríamos encantados de que siguiesen creciendo en esa línea de colaboración. Eh, con la industria, con la industria en este caso eh, del metal, de la automoción y que siguiésemos buscando esas sinergias. Pero no solo vamos a hablar de suelo industrial, no solo vamos a hablar de desarrollo de suelo industrial, sino que vamos a ver otras herramientas que tiene la zona franca, como es la facilidad de darle liquidez a las empresas a través de la sociedad de capital riesgo que tiene la, la zona franca, que es eh, Vigoactivo. Activo. Outro dos puntos dos que se falou hoxe foi a estabilidade da man de obra, tema que preocupa especialmente o alcalde. E para o que a Zona Franca tamén presentou hoxe solucións a través de programas internacionais. Lo vimos en la crisis del año 2008, las empresas que eran capaces de internacionalizarse, pues eran eh, empresas más fuertes y empresas que soportaban mejor la crisis. Y la soportaban desde dos vertientes, una desde el beneficio empresarial, pero otra, que es la que le preocupa mucho al alcalde, que es eh, en la estabilidad de la mano de obra. Y bueno, vamos a hacer un programa también o vamos a plantear con los empresarios un programa también y ofrecerles poder tener un programa eh, de vía exterior eh, exclusivo eh, para Carvalho y que de alguna forma pues tengamos sede eh, aquí la zona franca para ser capaces de compartir con ellos esas experiencias, y igual que hacemos en los otros territorios, que son unos programas que duran nueve meses, pues hacer ese programa aquí si tenemos la demanda suficiente con las empresarias y con los empresarios de Carvalho. Eu a verdade es é que creo que a relación eh económica, a relación social e a relación cultural que tiene ya Carballino e Vigo pues nos va a beneficiar moito. O alcalde Francisco Fumega asegurou que esta é unha iniciativa que permite reforzar o tecido empresarial do concello e consolidar as posibilidades de potencialo e ampliálo, descentralizando os sectores pasamos de ser un concello que prácticamente o 60-70% da actividade económica dependía do sector terciario, basicamente do comercio, a ser un concello onde o sector industrial, que era prácticamente un descoñecido, veu eh, a suplir a caída que tuvo ese 20% que empregábamos no que era o sector da construcción. Por tanto, creo que fixemos unha transición interesante unha transición de futuro e unha transición que queremos que se base nunha industria eh, plural, diversa para evitar o que, pois, aconteceu en Sagunto, o que aconteceu en Ferrol, de ter un, sabes, que en este momento, se si o sector do metal tose, pois o Carballiño pasaría o mal. Entón, eh, apostamos por unha diversificación que nos permita crear un tecido empresarial que frente á adversidades de determinados eh, sectores eh, industriais, pois, poda facer frente con outro tipo de industria. E falamos agora de comercio. Dende esta mesma tarde, dende as 5 de Oxe Benrés, abríase unha nova edición da Feira do Estoc na Praza Mayor do Carballiño. Un total de daza seis comercios do Centro Comercial Aberto están ubicados nesta praza e outros moitos ofrecen descontos no seu propio local. Así, durante toda a fin de semana poderán desfrutar tamén deses descontos para liquidar a temporada e con animación para os máis pequenos da casa. O Centro Comercial Aberto do Carballiño organiza para esta fin de semana unha nova edición da tradicional feira do stock, ca a finalidade de rematar a tempada con grandes descontos en todo tipo de produtos seis establecementos estarán dende esta mesma tarde ata o domingo na Praza Mayor e outros moitos ofrecerán ofertas no propio comercio. Bueno, como a sempre, xa son moitas as edicións, eh, bueno, nada novo que, que presentar, sino que volvemos a estar aquí na Praza Mayor da, da, nosa, da nosa vila, en Carballiño, que as mellores ofertas de escondos a de liquidación final e de traca final son 16 os establecementos que participan desde o que as carpas que instalamos e máis deles que participan desde as súas tendas, non? que por circunstancias non poden sair á rúa, pero nas seus establecementos tamén farán esa gran liquidación final. Entón, e invito a participar a todos. Venres 10, sábado 11 e domingo 12 de marzo, aquí en Carballiño Feira, de Stock. Prezos de escándalo, liquidación total que se acheguen na Praza Mayor. Aquí están os establecementos do CCA para ofertar os mellores produtos aos mellores descontos. Ay, que bonito ese. Eh? Para os máis pequenos da casa, haberá tamén actividades de animación a cargo da empresa Tempo Libre Máxico do Carballiño. Comenza a inaugurámola o oh Benres, pero eh, temos que decir que o sábado e o domingo pola tardiña durante toda la tarde vamos a hacer talleres infantiles para que esos más pequeños se entretengan, mientras los mayores hacemos esas compras, que somos unos pesados, eh, les aburrense, pues, los pequeños, vamos a tener unos talleres eh, infantiles, nos que farán sa una sorpresiña pensando en no un Día del Padre, eh, sorpresiñas también para ellos, ¿no? eh, contamos cas, con las compañeras de Tempo Libre Másico, que son de aquí de Nosa Vila, y e van a estar eso amenizando un poco a que se divirtan esos cativos de casa, para que os maiores vayamos a esas super, super ofertas. É un, é un cariño e unha forma de que tamén involucrar a esos pequechos da casa, de que ir aos comercios non é tan aburrido, non? Que a veces tamén é máis divertido do que pensamos, é máis nesta ocasión que salimos a rúa, non? A apertura foi hoxe e estará en marcha durante a fin de semana, o sábado e o domingo en horario de 11 da mañá a 2 da tarde e das 4 e media as 9 da noite. Sí, bueno, desechamos, estamos ahí viendo todos a todo momento eh, ese mapa eh, de tiempo. Eh bueno, eh sabemos que a veces é impredecible que que chova. Eh esperemos que a maín un pouco, enda que chova un pouquiño, que non sexa hai unha lluvia torrencial, unha chuvia torrencial, pero bueno, igualmente os galegos non lletemos medo a auga. Invito a todo o mundo que saian igualmente a rúa eh ou feira do estoque totalmente cerrada cunhas carpas, o sea, que está un en un espacio ainda que aberto polos laterais, pechaos totalmente que non chove, que poden disfrutar tranquilamente sin estar con medo a mollarse, no? Entón, esperemos que ainda así a cousa mellore, que mellore o tempo e que nos dé esa tregua que precisamos para, para festesar esta feira do Estoc do mes de marzo. Non? E haberá, ademais, máis ofertas culturais para esta fin de semana. Teremos cine, da mando Cineclube, Clube, un pequeño mundo, un filme centrado no acoso escolar. Ademais, do segundo paseo que ainda chegan esta mesma noite, teremos outro pase especial o domingo pola tarde. Esta fin de semana o Cineclube Club proyecta un filme o pequeño mundo. Ambientada no mundo da infancia, contanos a historia de Nora que ao entrar en primaria descobre o acoso ao que é sometido no colegio o seu irmán mayor, Abel. Foi a película que representou a Bélsica na carreira polos Oscars, eh, que finalmente non acadou. Eh, unha película que se estreou, por exemplo, no noso país, tivo unha preestrea no Festival de Cine de Ourense, onde obtivo o premio da a mellor película. É eh, unha película centrada no mundo da infancia, centrada na escola, e unha película que aborda o acoso e, e sobre todo, aborda eh, digamos, o difícil que é a veces facer fronte a ese acoso por parte dos nenos e incluso do propio entorno afectivo deses nenos que son acosados. Non? Eu creo que é unha película dura, pero tamén unha película imprescindible, non unha película que fai pensar, que fai reflexionar e que eu creo que é un pouco, digamos, creo que é unha película que sería dobrigada, dobrigado visionado para os adolescentes, para os nenos, é decir, unha película que fai pensar moito e fai eh, darnos conta a veces de que os nosos comportamentos que creemos que moitas veces non son máis que va, unhas bromas, pois en moitas ocasións eh, teñen consecuencias eh, moi complicadas e moi difíciles para as persoas que sufren esas bromas e esos comportamentos. Non? Eh, a película creo que é unha, bueno, é unha película que dura hora e media, pero é unha película tremendamente medida, non? É dicir, unha película que diríamos nin de falta nada, nin de sobra nada, non? É dicir, unha película concisa que vai ao gran, e para mim é unha gran película, eu creo que é unha das, das mellores películas do ano, do ano 2021 e de feito así pois, pues, bueno, foi recoñecido en diferentes festivais, eh, foi recoñecido polo público, eh, foi recoñecida pola crítica especializada como tal. Oxe, ainda están a tempo de chegar o segundo pase ás 10 de 30 da noite en versión original subtitulada e haberá outro pase o domingo ás 7 da tarde en versión dobrada o castelán Como a sempre, no auditorio Manuel María do Carballido. Eh, este esta fin de semana eh temos dous días tin en este caso para poder ver unha película belga eh, a película chamase Un pequeno mundo, Playground. Non? Eh, teremos entón cine tanto o Benres nas sesións habituais de 8 da tarde en versión dobrada ao castelán como de 10 de media en versión original subtitulada como tamén o domingo repetiremos a 7 da tarde pois a proxección en versión dobrada ao castelán un pouco para ter unha terceira oportunidade de, de ver unha película que creemos que é unha película tremendamente interesante e eh, das mellores que se fixeron no ano 2021. Non? Foi a película que representou a Bélxica na carreira polos Oscars, e, que finalmente non acadou. Eh, unha película que se estreou, por exemplo, no noso país, tivo unha preestrea no Festival de Cine de Ourense, onde obtivo o premio da a mellor película. É unha película centrada no mundo da infancia centrada na escola e unha película que aborda o acoso e sobre todo aborda eh, digamos o difícil que é a veces facer fronte a ese acoso por parte dos nenos e incluso do propio entorno afectivo de eses nenos que son acosados. Non? Eu creo que é unha película dura, pero tamén unha película imprescindible, non unha película que fai pensar, que fai reflexionar, e que eu creo que é un pouco, digamos, creo que é unha película que sería do, do brigado visionado para os adolescentes, para os nenos, e, decir, unha película que fai pensar moito e fai eh, darnos conta a veces de que os nosos comportamentos que creemos que moitas veces non son máis que va. Non? E máis variedade de cine no novo cine de Leiro. Por unha banda, temos filme de aventuras infantil para os máis pequenos da casa. E por outra parte, tenemos unha estrella, Creed 3. O novo cine de Leiro actualiza a súa carteleira como cada semana. Neste caso, repite o filme de aventuras Las momias del anillo perdido. Poderase ver o sábado e o domingo ás 4 da tarde e ás 6 e cuarto, e o lunes e xoves próximos ás 6 e cuarto. Por outra banda, a terceira entrega de Creed. Adonis Creed está prosperando na súa carreira e na súa vida familiar cando un amigo da infancia e antigo prodixio do boxeo reaparece despois de pasar unha pena de cárcere. Está ansioso por demostrar que merece a súa oportunidade no ring. Poderase ver o sábado e o domingo e o lunes e xoves próximos ás oito e media. a ir a por todo. Me E hoxe, en día 10 de marzo, é o Día Mundial das Mulleres Suíces. Esta data serve para render unha merecida homenaxe a aquelas mulleres que xercen como xuíces nos sistemas xudiciais de todo o mundo. Con isto, preténdese reafirmar a igualdade de xénero e o empoderamento das mulleres nas funcións xudiciais. No ano 2023, o lema é eh? para lograr a xustiza necesitamos máis mulleres, celebrando os logros e loitando para afrontar os novos retos. Música <coughs> En os deportes, fin de semana de fútbol, o Club Deportivo Arenteiro xogarán a casa no seu templo en Espiñedo. Neste caso, reciben o Laredo. Agora, seguen líderes cunha diferencia notable co segundo da tabua. Por outra banda, o Sporting Carballiño xogarán este fin de semana fora da casa fronte o Nogueira. Continúa a liga para os equipos do carballiño. Por unha banda, o Club Deportivo Arenteiro xa se prepara para enfrontarse a unha nova xornada no seu templo, Espiñedo. Este domingo recibirán o Club Deportivo Laredo. O encontro será ás 12 da maña. Os verdes lideran a Tawa con solvencia desmarcados con nove puntos de diferencia co segundo o Compostela. O Sporting Carballiño xoga tamén este domingo ás 5 da tarde, neste caso enfrontanse o Nogueira, no campo de Atella. En canto a previsión meteorolóxica para esta fin de semana, teremos choivas, ainda que o domingo daránnos unha pequena tregua. No Carballiño teremos 10 graus de mínima e daza 8 de máxima. Na capital do Ribeiro, mesma situación, tamén choivas, 10 graus de mínima e 20 de máxima. E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se o prefiren, a través da nosa página de Facebook. Recordamos, que ademais, que a farmacia de Garda para esta fin de semana será de Ignacio Estela Fontaíñas na Rúa Rosalía de Castro, número 20. Nos volvemos de novo o próximo LUNS con máis información. Desfruten desta de fin de semana. A Zona Franca de Vigo anima os empresarios do Carballiño a presentar os seus proxectos o consorcio. O Centro Comercial Aberto celebra unha nova feira do stock dende hoxe ben ata o domingo. 7 anos de mi vida. Cine para esta fin de semana con proyección especial año. do Cine Clube e dobre cartelera en Leiro. O Club Deportivo Arenteiro xogará na casa recibindo o Laredo e o Sporting Carballiño fronte ao Nogueira.